partido desde dentro y, bueno, cómo se vive una acción tan extraña, esa anulación fuera de juego que nadie termina de entender qué pasa después de la celebración, cómo se vive, o sea, qué valoración haces del partido y cómo se vive desde dentro. A verdade é que estou moi contento cos meus compañeiros, con míster, ca afición, con todo. A verdade é que penso que fixemos un auténtico partidazo, fomos infinitamente mellores, e nada, xa se cheiraba un pouco o partido como iba, faltiñas, así, e ora esa última ocasión, a verdade é que sorprendeume moito que levantara a liña, non o podía creer, non? Pero, bueno, eu considero que son un chaval humilde, respeto o traballo dos demais, é moi difícil ser árbitro, a verdade. Xa che digo, hoxe foi así, como podría haber sido ao revés, nada, solo darlle as gracias á afición, estou moi contento do meu debut aquí en Pasarón, do traballo dos meus compañeiros, pedir perdón pola ocasión que tiven, a verdade é que non penso fallar máis desas, e nada, solo podo dar grazas. Más allá de esa última acción que, como comentamos, tampoco se te dio mucho desde la cabina, teníamos muchas dudas. No sé si a lo largo del partido, pues como dices, visteis que se interrumpió bastante el juego, ¿no? Al final, por hay partidos más físicos, pero quizás ralentizó un poco el ritmo, condicionó. Sí que o notei, a verdade eu notaba que era un partido de futbolistas contra nenos, o Pontevedra traballa con humildade todos os días, xoga ben neste campo, xoga ben nun campo que este un pouco mellor, xoga ben nun campo que este peor, a verdade é que somos profesionales, e xa che digo, notei que era un partido de futbolistas contra nenos. Nada, traballar, como din aquí, hai que roelo, roer neste campo, roer fora e onde faga falta. Como decía el míster, al menos se ha puntuado una jornada más, ¿no? Se sigue en buena dinámica, importante, supongo que un poco agridulce, porque podía haber sido 3 puntos, pero seguir puntuando es la clave, ¿no? Sí, hai que dar moito mérito aos puntos nesta categoría, moi complicada, hai que darlle moito valor aos puntos que temos, a posición que temos. Eu penso que a afición, a verdade é que non lo reconoce, está con nós, e nada, moi orgulloso de todo. No plan individual, ti estiveste xogando máis pegado a banda, logo cando mencionándose comparado, xogades con dúas puntas, e que posición te notas ti máis cómodo, sobre todo, como foi eso, como notaste ti nestes 90 minutos? Ben, noteime moi ben, noteime que estábamos moito mellor que o rival e que en algún momento íbamos a acabar metendo gol, e xa che digo, a verdade que moi contento, a verdade é que aguantei ben os 90 minutos, e xa che digo, moi contento co traballo do equipo, moi contento ca afición e co míster.